Neste capítulo visitaremos Tangi, a vila mariñeira máis importante do país. E tamén dormiremos por primeira vez na tenda de campaña. O torno no que estamos é este. Todo isto e moito máis no próximo capítulo. Pedaleando Gambia. A verdad é que nas costas arriba cagaste na puñetera bicicleta 50.000 veces, pero en situacións como estas estamos indo cara a Tangi e por aquí pola costa hai un montón de tráfico e claro, imos moitísimo máis rápido nós que a xente que vai en coche. Acabamos de chegar a Tangi. Bueno, o carretera foi horrible porque viñan un montón de coches e claro, solo tiñamos a frontal. Take it easy, bro. Come. Vamos, Fastly, hurry up. vamos. E claro, chegamos aquí e hai un fervedoiro de xente, non hai nin por onde meterse e cos bicis, claro, é un pouco máis complicado. Xa foi un odiseo por un camiño que, bueno, e o bo que estamos en frente do mar, que non se ve, pero está aí. Estamos aquí cada tienda nunha cabañita e tiñan algo de arroz para cenar que lle sobrou a eles, como non sabemos moi ben o que. Iria ao teu veredicto? A mí non me gusta, pero o que hai. A Iria non lle gusta. Eu non o provei ainda, entón, ao mellor tampouco me gusta. Pero o que hai, entón, hai no que comer. Vamos a enseñar o sitio, agora que de día se ve un pouco mellor. Aí está a tienda, as bicis. Bueno, por aquí esparcímonos como se fora un hostel. E o torno no que estamos é este. O mar parece moi bonito ter o mar aquí enfrente, pero a mí molestou un montón para dormir, vou ser sincero. Mercado de Tangi e a priori ao largo da mañán salen a pescar e cara a finais da tarde, media tarde chegan co peixe. Entón por a mañá hai como un mercado de diferentes tipos de alimentos e pola tarde está o mercado do peixe. Pero bueno, parece ser que agora mesmo son as 10 da mañá e xa están descargando, entón non sei, como aquí tampouco é horario fixo, supoño que irán e virán ao largo do día a todas as horas. É moi interesante ver como para descargalo é a xente a que se acerca ao barco e a vai descargando en cubos. Despois con eses cubos poñes a vendelos aquí na playa. Apetece, e uns sandalias por aquí, como meto o pé nun charco destes. Gustaríame que o móvil puidera tamén transmitir o olor, non só a imaxe. Destripan o peixe aquí na propia praia, está cheo de gaivotas comendo os restos de peixe, nos postos nos que están a vender o peixe está cheo de moscas. Parece ser que mataron a alguén e que está aquí a televisión cubrindo a noticia, e claro, se xa se acercan a nós cando andamos por aí, imagínate cando ven a tele, pois acercanse 100 e todos queren falar, están aí a berrar, pero bueno, nós como non entendemos nada, pois marchamos. I've been out for days, a soul without a soldier, a
can't be now, wait. It couldn't get much worse. Living through the terrors, either blessed or you're cursed. You say, hold me hard before you go. Hold me 'cause I need you so. Babe, don't let them break you down. Don't let them wear you out. Kiss my mouth before you leave. Tell me that you think of me. Babe, don't let them break your heart. Tell them it was mine from the start. Mentras Iria queda aí tomando un ratiño sol e descansando un pouco na praia, pois eu viñen a descubrir un pouco que hai. E como baixou a marea, pois podes ir facilmente na bici, porque está a terra dura. Alá ao lonxe vese Tangi, e vense as barcas, e aquí cara ao final da playa estamos nós. Bueno, está a nosa tienda de campaña. Entonces atopei este camiño que debe cruzar as playas que están ao lado. E que, bueno, a ver, a miña intención real é a seguinte: eu quero ir, gustaríame baixar todo en bici pola costa. Entonces iría hoxe, quero ir en furgoneta, porque a verdade é que onte pasamos un pouco de medo porque se nos fixo de noite, non tiñamos luz e casi nos matan varias veces. Entonces hoxe, para non volver a vivir o mismo, pois quero ir en furgoneta. Entón eu penso que por aquí por a praia se pode ir atallando. Entonces a miña idea é encontrar o atallo e agora nesta hora e media máis ou menos que vou ir en bici, ver se podo chegar hasta o próximo lugar onde nos imos a quedar. E a volta decir, mira, ves, en unha hora fun e volvín, así que vamos na bici. E se non o consigo, pois canto menos haber explorado algo por aquí. A verdade que non me esperaba atopar este camiño por aquí polo lado do mar, porque eles non lle dan demasiado importancia a isto do mar e da praia. Porque mira que podían facer un paseo ben chulo polo lado do mar, pois non. Canto máis cerca do mar, máis descuidado está todo. Mira, guau, ves? Mira, aquí xa se chega a seguinte playa. E se os meus cálculos non fallan, ahora debería haber todo praia. Hostia, parece lagarto. Guau. Hasta donde nos vamos a aloxar hoxe, que deben ser uns 15 km ou 20. Así que, nada, a ver como topo. Estuvera cartos, tempo e anas, facíame aquí con un terreno, montaba 4 cabañas e ala, ya a vivir. Volvendo xa para Tangi, casi que cheguei ata onde vamos a dormir xa a noite. O que pasa é que me parei porque hai un montón de cunchas super chulas, entón pois parei un anaco a buscar cunchas. O que quería recomendar é que, claro, tú cando chegas a Tangi é un caos. É un caos porque no mercado hai un montón de xente comprando, vendendo, movéndose, coches para cá, coches para lá, xente por todos os lados.
E non me quero imaginar cando hai turistas, porque claro, nós non vimos a ningún turista. Entón, o que eu recomendaría sería, se sigues por a praia, a propia praia de Tangi, onde están a xente co peixe, a nada que te vayas alonxando, 500 metros, 1 kilómetro, vai habendo como pequenas casetiñas así na propia praia, e non hai ninguén, porque aquí tampouco é que haxa costumbre polos locales de vir pasar o día á playa, entón non hai ninguén. É un sitio super tranquilo. Entón a miña recomendación é dormir preto nunha destas casas, ben sea nunha habitación, ben sea acampando, que en todos os sitios seguramente deixen acampar. Non sei canto nos cobrarán a nós. Eira, que acaba de pasar? Non quero contalo. Veña, va, que cho pasou varias veces e está ben que o sepa todo o mundo. Cando vou sola, cando non está Cristian comigo, os tíos son un pouco babosos. É que che pasou ahora mesmo que me quedei sacando unhas fotos. Que cruceime cos nenos e empezaron tuba, non lle fixo ni puto caso. Cos nenos, terían 12-13 anos. E de repente un faime anaconda, e sácame o pito, non mirei para ele porque estaba mirando para o suelo, pero vamos, sei que fixo. En plan, por que son tan gilipollas? Xa. O sea, pero eso só me pasan estas cosas cando vou sola, cando vou con Sí, Cristian. a verdade é que eu non vin aínda, non vin nada deso, pero claro, é cando eu non estou. Juli, no, andando, suéltame. A pescar quen? Oh, tapáronlo. Hola, Juli. Hola, Naria. Como anda? No, pasa. Como anda volta? Joder, volvemos a empezar. Para, Cris. Despois subo así para arriba. Pero é que non me gusta que me primeiro para a miña papada. Joder. Correcto.